O Concello de Cambados atópase dende as 12 horas deste venres no nivel máximo de restriccións sanitarias. Esta situación impide a poboación acceder ou saír da vila sen ningunha causa xustificada. Para velar polo cumprimento das normas, a Policía Local e a Garda Civil comezaron a intensificar os controis. Sí, hoxe ás 00 horas desta madrugada entraron as medidas do cierre perimetral máxima en Cambados, entonces o cal nos exixe tomar medidas máis restrictivas e controis máis puntuais para evitar un pouco que a incidencia siga subindo. A incidencia agora mesmo en Cambados está en niveis moi elevados. A vila rexistra na actualidade 85 casos activos, un máis que onte. A preocupación é máxima no Concello. E evitar, festas familiares, reunións, digamos, de persoas non convivintes, que agora mesmo non se poden celebrar, e estaremos vixiantes porque estamos no peor momento da pandemia en Cambados. A nova situación obriga o Concello a cancelar todas as actividades culturais e deportivas no municipio. Toda a programación relativa ás letras galegas, que tiñamos prácticamente 2 semanas de eventos, pero ademais pechamos todas as instalacións culturais municipais, biblioteca, auditorio, museos, pechouse tamén a piscina municipal. O nivel máximo de restriccións a que máis afecta é a hostalería, que non poderá abrir as súas portas salvo para recollida ou envíos de servizos. A ver, é unha mágoa porque eles levan sufrindo moito durante toda a pandemia, pero bueno, a normativa é que tamén agora o peche perimetral afecta moito ao comercio de Cambados, boa parte do comercio de Cambados nútrese da poboación dos municipios veciños, non? O maior foco de preocupación do Concello atópase nas reunións familiares. Segundo advirten, máis de 20 casos proveñen dunha mesma familia. Tamén están alerta nos centros educativos onde se detectou algún positivo. Por iso incrementáronse os cribados nas escolas e institutos. A ver, sabemos nalgún que si hai algún caso. De feito, estánse a facer cribados nos colexios, fixéronse ao longo dos 3 últimos días varios cribados en case todos os colexios públicos de Cambados. O Concello advirte que volver ao peche perimetral cando se levanta o estado de alarma é unha situación esgotadora e moi dura psicolóxicamente para a veciñanza, pero pide paciencia e responsabilidade á poboación para volver á normalidade canto antes. Para intentar controlar a situación continuarán realizándose cribados na vila. O vindeiro terá lugar a semana que ven entre a poboación de 30 e 39 anos.